Ola, chamo Alfredo Martínez Costa e hoxe vouvos falar deste maravilloso libro titulado O Pazo Baleiro, escrito por Xavier do Campo con ilustracións de Xosé Cobas. Xavier do Campo naceu o 5 de abril de 1946 en Rabade. Obtuvo en 1995 o Premio Nacional de Literatura Infantil e Xuvenil por Cando petan na porta pola noite. E en xulio de 2008 comezou a súa rodaxe de adaptación ao cine A Sada da Luz. O libro trata de un neno chamado Nicolás que non lle gustaba nada, pero que nada, ir á escola. E un día deixou de ir á escola sen que os seus pais o soubesen. E mentres non estaba na escola co seu tío Delio, que lle encantaba estar con el fabricando reloxos e arreglando reloxos de todo tipo. Un día, nun reloxo inglés, encontraron unhas cartas, que esas cartas íbanlle dando unhas pistas que ao final os levarían a un pazo e nese pazo encontrarían unhas xoias moi preciadas. O meu pasaxe favorito, sin duda, é Nicolás, porque odiaba moitísimo a escola e tamén porque lle encantaba estar co seu tío Delio e fabricar reloxos. A miña opinión persoal é que este libro é moi divertido e a veces hai cousas que non te esperabas. Non hai ningunha imaxe, pero é moi divertido. E se queredes saber o final, lédeo!